Pois mire, non, como se pode vostede imaginar, non sei exactamente cal era a escaleta na rolda de prensa prevista a 1 de outubro do ano 2017. Supoño que, polo menos, os que traballamos fora de Madrid a descoñecíamos. O que é evidente que ningún español lle gustou o que pasou nos colexios donde aparentemente se votaba un referéndum ilegal en Cataluña. A nadie lle gusta ver políticos intentando subvertir a orden constitucional do seu país, e tampouco a nadie lle gusta ver corpos e forzas de seguridade do Estado tendo que disolver as concentracións. Pero o que tamén está claro, evidentemente, que ante un ataque ao Estado, o Estado ten que defenderse. A obligación dun Estado, cando é atacado, é defenderse e defender a legalidade, que foi o que se fixo en Cataluña ese domingo. E, polo que se ve, o que se pretende reeditar, polo menos pola maioría dos partidos que se presentan ás eleccións catalanas, incluído algún partido que forma parte do Goberno de España.